Entrégale o correspondiente diploma o arzobispo de Santiago o excelentísimo y reverendísimo señor Julián Barrio. Von Sauken, quien toma palabra a continuación. Camiño, o presidente da Xunta, impón a continuación a Medalla de Ouro de Galicia y en representación de todos los hospitaleiros a dona Begoña Valdomar Insua, quien toma palabra a continuación. Presidente da Xunta, vai facer entrega a continuación da placa a Gerardo Fernández. E do diploma a continuación. Javier Pitillas toma a palabra. Alfonso Rueda fai entrega da Medalla de Ouro de Galicia ao excelentísimo señor don José Carrotero a título póstumo. Recolle a medalla na súa representación a súa filla, dona Susana Carro Varela, quen a continuación toma a palabra. Escoitamos a continuación o señor presidente da Xunta de Galicia. Moi bons días e benvidos a todos os que hoxe nos acompañan nesta entrega, eu creo que emocionante, das Medallas de Ouro de Galicia. O Camiño de Santiago é a gran contribución de Galicia, sen unha dúbida, á cultura universal. Poucos povos poden presumir de ter aportado ao patrimonio común da humanidade un tesouro que discurre a través do tempo e cun eco escoitado en todas as latitudes dende hai moitísimos séculos. O Camiño é, ademais, sen ninguna dúbida, un monumento vivo, que non se contempla, senón que se experimenta, se sinte e se transmite. Tamén a democracia galega se agrupa en soños de liberdade que admite moitas versións e moitos puntos de vista. O Camiño, igual que a nosa autonomía, permite que discorran por él proxectos persoais e colectivos unidos sempre, ou así debería ser, pola tolerancia. Non podemos esquecer a angustia experimentada, sin ir máis longe esta mesma semana, polas persoas que, sobre todo no Caurel, en Valdeorras, pero non só, viron calcinadas as súas pertenzas pola virulencia dos incendios forestais. Por tanto, a Galicia que camiña a Xunta é a que tamén se apoia a Xunta. E vai ser a que presta apoio para que os afectados poidan recuperar canto antes todo perdido. E como tantas veces esta comunidade ten que dar e vai no facer o mellor de sí ante esta desgracia e ante este infortunio. E así o demostraron todos os que traballaron duramente durante estas semanas, os que traballaron en anos anteriores, todo operativo contra os lumes, as brigadas, forzas e corpo de seguridade, responsables municipais, voluntarios, todas esas persoas que volveron outra vez a acreditar tamén eles o seu tesón, a súa profesionalidade, e para os que desde aquí, e seguro que tamén desde ali, vai toda a nosa admiración e respeto. E tamén, por certo, o mesmo que fixeron hai 9 anos todos os que traballaron no accidente de Angrois para auxiliar as víctimas, para consolar as súas familias, tamén para eles un recordo, unha gratitude e a nosa admiración.
Por tanto, gran cómplice de las dificultades que vaya a atravesar Galicia sería, sin ninguna duda, a desunión. A unión está no cerne da tradición xacobea. A unión é unha proclama constante do bo galeguismo. E todos eses riscos e todas esas ameazas se agrandan cando atopan a un pobo fragmentado ou un pobo sumido en preitos inútiles. E pola contra, as ameazas e os riscos son superables, sempre son, se acentuamos aquelo que nos une e aquelo que nos é común. Reiteremos, polo tanto, neste 25 de xullo, que Galicia é, sobre todo, o que máis nos une, e que unidos, sen ninguna dúbida, somos máis Galicia. Estamos xuntos no camiño, e xuntos tamén, con estes 5 exemplos, superaremos as dificultades que teñan que vir. Moitísimas gracias, feliz Día de Galicia.